Yago, ¿dónde estás? Estoy en Estambul. Así. As conversas da Lobeira. Pois benvidas e benvidos todos a unha conversa da Lobeira, esta das gravadas, vale? Haberá unhas cantas tamén deste tipo nesta terceira tempada que preséntase polo de agora. Estamos gravando ao principio da tempada, estamos a día 31 de agosto. Son as 4 da tarde en España, as 5 da tarde, 5 e 5, en Estambul. Turquía. E estamos aquí falando con Iago Pego Martínez, que ven de acadar o que a min se me antolla, perdona se non, no, a min antóllaseme unha aventuraza de moito carallo. Foron, corríxeme, 36 etapas. 37 etapas, digamos, algunha máis pequena que non contei, 45 días dende que saín. Sí, un mes e medio. Manda carambas, 36 etapas, muchacho. A primeira pregunta que me ven á cabeza é: por qué? Por qué? Por qué decides, no, por qué decides nese momento, pues de disti, bah, pues fáltame algo, vou coller a bici dende Barcelona e voume planificar en Estambul, con todos os países que hai que cruzar polo medio. Sí, non. non é tan sinxelo como iso. Eu sen, exacto, non é tan sinxelo como iso. Primeiro comezas a facer un camiño máis pequeno dende Vigo, aí cos colegas, logo xa vas a Francia, falo francés, 800 km, entón a cabeza que está a pensar que é o seguinte, que é o seguinte que toca, non? Pero esta idea de facer esta grande viaxe europea dende España a Turquía xa ven de lonxe, eu penso que a pensará e 4 anos ben, eh? Sí, sí. É dicir, é premeditado. Premeditado con alevosía, sí, non é... É premeditado, é premeditado. Non saíche un día pola mañá da casa e dixeche vou pa Estambul. Non foi así. As veces pasa, pero isto era demasiado, eh? Sí, sí, sí. Como, canto custa planificar... Dios, vaya perdigonazos que acabo de largar aquí. Canto custa planificar toda esta viaxe, porque entendo que hai que pedir unha serie de permisos para cruzar determinadas nacións ou iso vai sobre a marcha. Eu fixeno bastante sobre a marcha. A xente que atopas polo camiño faino bastante sobre a marcha. Logo hai xente que sí que sabe vou chegar até aquí este día, teño este hostel, pero eu non, eu ia coa tenda de campaña, eu ia cos instrumentos de cociña, e non, ias en plan, sobre todo en Francia e Italia, en estes países que coñecemos máis, pois era todo super espontáneo día a día, non tiña ninguna idea de onde iba a quedar esa noite ou nada, era cuestión de o seguinte supermercado, o seguinte lugar para facer camping, o seguinte hostal, non sei. Logo, xa nos Balcáns, sí que tratouse un pouco máis de fixar paradas. Pero, bueno, en xeral, moi día a día. Por que nos Balcáns tratábase máis de fixar paradas? Por seguridade? Por ser un sitio máis inhóspito? Por que? Bueno, pénsase, se cadra que por seguridade, logo resulta que é unha mentira que che fan creer, os Balcáns son tan seguros como calquera outro sitio, o de feito, se vas pola costa adriática, ainda máis turístico que a zona por Italia pola que fun eu. Pero sobre todo era polo tema do móvil, non tiña tarxeta, entón digo, pois vou chegar á seguinte cidade onde xa teño un hostal, e xa fico aí. Pero non quería arriscar tanto sen ter esa conexión, non? Que ao final unha tontería é un pouco triste, non? Que haxas de depender un pouco do teléfono para onde teño que ir. Pero sí, bueno, sí, pero é unha cousa que quizáis non somos conscientes, non? Pero si comezamos a ter dependencia dese aparello, non? Sí.
Un chisco, sí. Eu farei un viaxe sen teléfono, sin nada, eh? Teño claro tamén. Mira unha cousa, porque claro, eu non te preguntei quen é Iago Pego. Como chegas ata este punto? É dicir, como chegou Iago ata este punto? Sí, bueno, teño 23 anos, son de Vigo. E nada, o verán pasado terminei a carreira, eu fiz enxeñería aeroespacial, e non, realmente non tiña moi claro que quería facer, se quería seguir cun mestrado, se quería traballar, non sei, entón digo, que se non o teño claro, que sentido ten meterme nun programa calquera no que non vou ter esa paixón, non? Non vou dar ese esforzo. Sí. Entón, este ano aproveitei, estive a traballar 6, 7 meses, dende casa, co teletraballo, unha forma maravillosa tamén para forrar, e logo, en abril, despois de abril, pois aproveitei, estive en Portugal facendo un voluntariado, fixen o Camiño de Santiago, que xa levo feito case todos tamén, esta era como a última aventura do verán, digamos, non? Tamén en Entón, eso bicicleta, os foi. camiños, ou tamén a pé. O fixen o francés dende Roncesvalles en bicicleta cuns amigos, o do norte dende San Sebastián en bicicleta cuns amigos, e logo dende Vigo, o portugués, pois en bicicleta andando, e o primitivo que fixen este último abril, fixeno andando, é para andar este camiño. É precioso, recomendo o O primitivo. antigo, o primitivo. Exacto. Moi bonito. Entón, ti estudas, tá, non sei que, 23, faz un rollo que me encanta, que fan moito na península nórdica, o sea, e máis os americanos adoitan moito cando rematan a carreira antes de facer o mestrado, tómanse un tempo para pensar, para recapacitar, Sí, para... Tiveche tempo a pensar en todo este sí. verán. Eso faltaba, ¿no? Todo este verano, todo este ano, todo este ano. Sí, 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 sí. sí. Agora en setembro volvo a estudar, así que moi contento tamén de ter de tomada esta decisión, non? Porque de verdade penso que axudoume. Eu penso que é o ideal, non? No, nun caso como o meu, cando as cousas non están claras, que necesidade temos De de correr, ¿no? De lanzarnos. ir ás Bueno, presas. sí, ir ás presas, máis que lanzarse, sí. Exacto. Sí, Porque sí. axuda moito, verdade? É dicir, seguro que atopaches moi boa xente, seguro que houbo tramos que ibas completamente acompañado, pero tamén eses momentos que un vai só, agradécese moito porque non te descubres moitas veces asustándote mesmo, porque a min me ten pasado, falando contigo mesmo, pero mantendo unha conversación súper, súper profunda, vamos. Ás veces sí, pero penso que non é a meirande grande parte do tempo. Falaba disto, bueno, publicaba sobre isto, que unha garda cando vai só, xa facendo o camiño ou un viaxe como este, estar todo o rato a pensar, pero para min era todo o contrario. Tiña a mente en branco moitísimo tempo, non sei, pero gustábame así. Eu creo que tratabas un pouco diso de teño que buscar un supermercado, teño que buscar un hostal. Entón, eu creo que non, ás veces simplemente non tiña tempo para pensar. Pero entendo o que dis, Sí, sí, din que pasa moito e a min mesmo nalgún viaxe de moto tenme pasado de Sí. botar un pedazo largo, sabes, ao mellor por unha estrada de montaña e botar Sí. un pedazo largo dándolle a cabeza e tal, porque non sei que, Sí, por claro, porque suposto. tal. Sabes, é dicir, eu tamén é certo que iba na moto que o único deporte que fago Sí. é darlle o corno, non teño que ir deslomándome nunha subida e que vin algunhas Exacto, medidas exacto. aí que pa qué, eh? Sí. Cal foi, así que lembres, no, que che veña ahora que che diga eu, cal foi a etapa máis dura? E a primeira que che ven á cabeza. Donde o pasache mal de verdade. Que aquí hai dúas categorías, non digamos, a categoría física, que esa é a Mal obvia, logo a categoría. fisicamente e despois falamos da mal psicolóxicamente. Vale. Físicamente, pois digamos así, a primeira que me ven á cabeza é a máis longa que fixen, non? Que foi en Francia. É verdade que en Francia recorrínma rapidísimo, non sei se tiña necesidade, en 6 días crucéime en Francia. E fixen de Toulon a Cannes, onde ao festival. É todo Que llaniño, non? son. Esa zona é toda Sí. moi llana.
eche bastante chance, salvo un pequeñas partes, sí. Foron 160 kilómetros que coa bici de montaña que teño, que ademais non é a máis adecuada, pois sonche bastantes, non sei as equivalentes, pero son moitos. Lembro que estaba a comer, só tiña feito que 70 kilómetros, xa estaba comendo e quedábame 90. Eu digo, estou morto, non chego nin de broma. Ademais, en Cannes, estaba a miña irmá xusto, entón dixen, pois quero chegar hoxe para vela e poder cear con ela. E quedábame 90, eu digo, é que non chego nin de broma, non chego nin de broma. E ao final, pois debín de comer, moi ben non foi, porque non comín nada ben, pero o suficiente para poder chegar. Ese día houben de pedalear, non sei, 8 ou 10 horas. E cheguei, tireime aí na praia como un campeón, deime un merecidísimo baño e logo, pois sí. Xa quixeran os do Tour moitas veces poderse tirar nunha praia recén chegados. Sí. Bueno, entón, a máis dura físicamente foi esa. E a máis dura psicolóxicamente, a que che deu patada na cabeza, que dixeche ti, manda a porra todo e dou volta. Eu creo que podería dicir perfectamente a que foi a terceira. Pois esa terceira etapa fixen nada máis nada menos que 150 kilómetros tamén. Pero o físico non foi para tanto, non? Porque fixen os primeiros 100 kilómetros bastante ben, porque saí moi pronto. Era cando en xullo aínda tiñan moitas horas de sol. Xa agora a final de agosto era un pouco pior nese sentido. Levaba 100, quedame só 40, 50, e o Google Maps, que ás veces é un pouco carayudo, sí. Meteume aí por unha reserva natural onde non había nada, era preciosa, pero non tocaba, non? Coa bici isto, tiña, estamos falando de onde? En Francia? Ah, sí, en Francia, perdón. Antes non pasarías, de chegar... non pasarías unha ponte tipo a ponte do río Madison, de madeira, coberta? Non me soa, Fran, non. Vale. Vale, é que eu pasei eu tive un percance similar nun parque natural, agora cho conto. Sí, sí, bueno, ibas por un parque natural no medio da nada. Exacto, non había nada de nada, era moi seco e había moito bache, non, moito bulto que para coas alforxas non é o máis adecuado porque van romper e romperon. Entón eu era unha antes de que romperan xa era unha loita contra o sol, non, que el baixaba, eu quería escapar da reserva natural que era che ben longa. No medio do parque natural, primeiro unha cámara que se pincha, cambio, a logo unha segunda, e logo o peor de todo, as alforxas rompense, isto é unha estrutura metálica que se ancla aí na roda traseira, sí, da bici. Era moi difícil para min montala aí coas ferramentas que tiña, eu creo que perdín algún parafuso tamén. Entón, caía o sol e eu dixen, é que non podo seguir así, non podía pedalear co portabultos así. Despois de pensar un tempo, digo, é que teño que deixar as cousas aquí. Teño que sacar todo e deixar as cousas no medio da reserva natural. Había uns establos onde non había animais en verán, creo que máis de inverno iso, e non había xente. Eu digo, pois, deixo aquí, marco a ubicación, e deixo todo aquí e teño que seguir, porque ese día sí que chegaba a Istres. E aí ficaba a dormir na casa dun amigo, digamos. Entón dixei absolutamente todo no medio da reserva natural, xo collín unha mochila a bici sen as alforxas, aí quedaron as alforxas, a tenda de campaña, a esteira, todo. Contra o sol que xa caía, pois cheguei ás 11 da noite á casa deste señor, coa roda medio pinchada, coa luz da bici super débil na oscuridade, seguindo o segundo móvil que tiña, porque o primeiro que, digamos, quedou sen batería e o cambiara hai 2 semanas e tiña un que dure a batería 30 minutos, pois cheguei con 19% a esta casa. Hostia. No medio da nada un pouco tamén, que de milagre, porque eu na reserva natural estaba a pensar... É que vou me quedar sen batería, non vou chegar, vou ter que quedarme aquí a dormir no medio da reserva, coa tenda que tiña,
con pouca auga e cunha lata de atún. Claro, esa, é que esa é outra. É dicir, porque ti como vas resolvendo? É dicir, como resolviche, como plantexache aos aloxamentos e todo isto? Porque dis que nas primeiras etapas ibas un pouco a salto de mata, pero entendo, entre a casa dun amigo, a túa irmá, tal, fuche plantexando, algúns deles tiñalos plantexados. Sí, non sei se é o mellor, tal vez coñeces Couchsurfing? Sí. Ok, pois como a este, hai un que presente que viaxa en bicicleta, que está señal, que é Warm Showers. Sí, oín falar del, non dese de Warm Showers, que o mencionaxe nas publicacións, exacto, pero si oín falar dun, en polo menos que había en Países Baixos, que te permitía ir polas rutas estas de bicicleta, que sabes que hai moitísimos quilómetros ali, sí, e había sí. xente que te ofrecía a súa casa a cambio de que ti tamén puxeras, se ti poñías a túa casa na rede, exacto, pois, exacto, podías disfrutar pois dun aloxamento. Pois esta rede para xente que viaxa en bicicleta, entón é precisamente a rede ideal para os que facemos esta viaxe. Entón en Francia e Italia era moi sinxelo utilizala porque había moita xente, entón o que facía era, pois, contactaba coa xente, que me aceptaba ou non, entón, que me aceptaban, señal, pois tiña unha ducha por fin, claro. Tiña, as veces ceábamos xuntos, as veces convidábame o anfitrión, as veces convidaba eu, e falábamos dunha cousa que nos unía os dous, ao final, que era o mundo da bici, que, bueno, que a mí personalmente gustame moito falar destas cousas, destas viaxes. Entón, eu conseguín, de feito, eso digo tamén que este é unha viaxe moi barata, en Francia e Italia non pagar nada de aloxamento. Non tiven gastos en toda Italia e Francia de aloxamento. Jova. Por facer warm showers e por acampar tamén pois nas praias ou nel lagos, así. Porque é certo, en Francia a acampada é libre, podes acampar, non? Non me preguntes si... iso, non coido, sei. Coido que sí, se levantas antes das 6 da mañá, creo que libre. Podes acampar ata nunha área de servicio dunha autopista. Ah, joe. Levantando, pues, levantando campamento às 6 da mañá, creo que co sol, tes que levantar antes de que amaneza. Tes que levantar claro, o campamento. É o que se escoita moitas veces iso, de levantar antes de que... Coido que sí, coido que todo o país é de acampada libre, pero bueno... Okay, non estou negar. Seguro, non estou seguro. Dis que che mola a tela o mundo da bicicleta. De onde che ven esa querencia polo mundo da bicicleta? Porque Iago é de Vigo. Sí. En Vigo que che mola a bicicleta é para arriba ou para baixo. Si non tiras cara ao sur, ainda sí. Tirando cara ao sur é para arriba un pouco tamén. Ah, no, para o sur está ben, para o sur está ben. No, e logo en Vigo esténse a facer ben as cousas neste aspecto porque cada vez vese máis xente en bicicleta. Bueno, o caso, sí, gustame a bicicleta, pero en realidade gustame a aventura, ¿no? Non saber onde vou a estar ou coñecer sitios novos. Eu, precisamente a bicicleta é unha boísima maneira de facelo. Entón, sí, gustame moito a bicicleta, pero eu creo que pola aventura. Non me verás saindo en bicicleta 3 días a semana entrenando. Iso non o vou facer seguramente. Non sei se dicir, todo isto é sin adestrar especialmente para ilo ou si adicache un tempo a preparar estas etapas de 80, 100, 100 e pico quilómetros. Non adiquei, non tuve un adestramento específico, pero é moi insusto dicir que, como lia outro día, é moi insusto dicir que non fago deporte, non, todas as semanas, pois, gústame facer algo. Este ano, sobre todo, estiven a facer escalada, o que máis. Sí, dá rabia, non? Como a xente está que che di antes do exame, non estudiei nada, pum, matrícula de honor. Dis, vamos a ver, algo te sentaxe diante dos papeles, non? Isto é o mismo, non? Isto é o mesmo. Exacto. Non, a mellor non adestrei especificamente para facer isto, pero ao final, pois cada semana, unha vez cada 10 días, pois saía a facer unha ruta en bici cuns amigos, durilla, ou sí, unha tirada ia a correr larga. O monte, ou ia a correr o monte, ou escalei moito este ano, entón, gusta vou escalada. Facendo cousas. Gusta este escalada, ano, este ano deille bastante, pero sabes que teño unhas manos moi fráxiles, moi fininhas,
E fágome... E polo que vexo nas fotos eres un tipo grande, joder, eres un tipo alto. Bueno, un 80 e algo. Claro, digo, un 80 e algo ten o seu peso tamén. Para levantarse en peso non vale. É o mesmo que un tipo de un 50 e pico que pese 52 kilos. Sí, bueno, pero sonche delgadiño. Sí, sí, sonche fibroso. Bueno, eso está ben. Sí, sí. Entón, 36... 7. 37. Sí, ainda non subín a última. Estou esperando irme de Estambul. Estou descansando. Sí. O sea, ainda vas seguir de Estambul? No, perdón. Que non subín como a publicación da última etapa. Ah, vale. Digo, 37 etapas. 37 etapas. ¿Cantos países? Porque sáleme Francia, Italia, e despois, contame, porque na península, na Balcánica, perdome xa. Ok, repasemos. España, Francia, Mónaco, unha pequena paradiña aí. Parache Mónaco, sí. Sí, había que... O sea, que tú veche que baixar a Mónaco e tú veche que sair de Mónaco cara arriba, ¿no? Un pouco, tocoume subir aí. Sí. Un pouco... É como baixar a San Andrés. Baixar a Mónaco casi é como baixar a San Andrés. Sí, hai que baixar lo abaixo e despois volver a subir. Un pouco así, sí. Mónaco. Mónaco, Italia. Bueno, Mónaco, Francia, Italia. E logo xa seguir a costa adriática. Pois Eslovenia. Croacia. Se vas pola costa, farías Bosnia, pero polo tema dos controles, digo, vou coller un ferry e fixen unha isla, a isla de Córchula, entón saltime Bosnia e logo fun a Montenegro. Albania, Macedonia do Norte, uns dous días. Bueno, que foron algún máis ao final. Grecia e Turquía. Sí, sí. Oh, uy, non contei. Macedonia, Grecia e Turquía. Sí. Jolín. España, Francia, Mónaco, Italia, Eslovenia, Croacia, Montenegro. Está facendo o repaso. 11, creo que 11. 11 países, tío. Creo, sí. E en algún deses casos tiveche problemas de comunicación? Sí, por suposto. Bueno, básicos, non? O sea, eu sempre digo agora que en Francia e Italia eu estaba contentísimo porque falaba con todo o mundo. O sea, claro. É un luxo, non? É un placer estar no medio de Italia nunha aldea e poder falar con ese señor de 70 anos que está sentado ali e que tamén está a flipar contigo, que fastia aquí. Que logo chegas aos Balcáns, senteste como impotente, non? Que esa cousa tan bonita que é a comunicación... Que falas e ves caras así, de en plan... Exacto, tens que comezar a utilizar as mans, as palabras son as máis básicas, e como non hai profundidade, entón aí perde un pouco o encanto, pero bueno, non va máis alén disso. Hai uns libricos, hai uns libricos por aí, seguro que se buscas, bueno, ahora xa é tarde, ¿no? Pero para a próxima aventura, se buscas, atopas uns libricos que hai de pictogramas para comunicarse plenamente, con pictogramas, con imaxes. O sea, ti tes un libro con imaxes, entón ti sinalando determinadas imaxes, podes pedir cousas, podes dicir cousas, etcétera, etcétera. É curioso. Pero nas alforxas xa levas peso, Como no, no, isto é un desplegable. Ah. É un desplegable. É un desplegable, ponlle un papel, coido que é de tamaño folio, e doblase en 9. Sabes? Queda un cadradico así, entón depende do que queiras dicir, cambias de cara, tal, non sei que, e señalas aquí, entón, se señalas un vaso, ti facendo así e outro rollo. Tal é que buscas auga, ¿no? Cousas así, son moi importante. Comunicación pictográfica. Utilízase moito, é que eu sei dela porque utilízase moito cando ti sabes que eu son militar. Si non sabes, vas a enterar agora. Eu son militar, estou na Armada Española. E cando nos fomos a unha campaña a Somalia, ou a xente que facía as visitas e rexistros a barquicos destos de pesca e cousas destas, claro, ti chegas ali, a metade son paquistaníes, a outra metade son indios, ao mellor, hai algún que outro somalí, ninguén fala inglés. Sí. Claro, como te comunicas, no? Como lle preguntas ao tipo que queres ver a sala de máquinas, que queres ver si levan armas, sí, que queres ver os papeles das armas, entón levaban estes desplegables, entón xuntaban ao capitán, o primeiro oficial e tal, e dicíanlle tal, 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 e o tipo, tal. Iba, pero mallao, O sea, os nachos entendían perfectamente, sabes, a comunicación pictográfica entendían a xenial,
e tal, isto son os papeles, e esta é unha arma que temos por si veñen piratas, e isto non sei que, nese plan. Moi, moi, moi culto. Sí, sí. Eh? Sí, sí, moi interesante. Sí, sí. Sí, pois, pues, no si sabía, o buscas, no porque isto hai no, o sea, te lo que atopar por internet. Pictogramas sí. Para comunicación ou comunicación pictográfica, algo disto. Bueno, o caso. O caso. Agora sabes como funciona isto. Collemos o móvil, o Google Translate, que tamén, falamos... Tamén. Mesmo sí, falando, tío, xa. E que manda narices. Tío. Sí, sí, sí. Pois, digo eu, unha pregunta que lle xurdiu a miña muller cando lle comentei, porque teño que comentar, como coñecín a Iago. Iago, resulta que veu a conversa con quen foi? Con Eva Patiño? Ou con quen no, foi? Non, a primeira que vin foi con Tomás Ou. Vale, pois na conversa con Tomás Show que dixen eu algo de que quen quixera que vira unhas conversas pois que se puxera en contacto comigo, que tal que cual, e chega un mensaxe longuísimo, outro mensaxe longuísimo deste home contándome a súa historia, que a verdade é que me molou tela, gustoume moito, en serio, e dicíndome pois, que comunicara con algún xornais, que non lle fixeran caso, tal. Mira, pois aquí está a Lobeira Today, para estas cousas, sabes, que non queren os xornais, pois aquí as poñemos en coñecemento da xente, non? Entón, pois que quería tal, facer unha conversa tal, ofrecínlle a conversa en directo, non se animou, porque dixo que non se vía con forza, porque aquí donde vedes a Iago non é galego falante de sempre, no, ti na túa casa non falas galego. Non, iso che dicen. Exacto, non. Falo cos meus pais en castelán, cos meus irmáns en castelán. Fuche criado en castelán, como a min, logo. Sí. Ah, como a ti. Sí, exactamente. Sí, eu son neofalante, que lle din agora, non? Non me gusta esa palabra, Eu falo galego, eu falo galego dende hai... O sea, falo galego de cotío dende hai 4 anos. Dende hai 4 anos. Ah, eu antes era castelán falante maiormente... E só falaba en galego, pois, coa xente que me falaba en galego, ou cando ia, por exemplo, pois, a Cabana de Bergantiños, onde meu pai e tal, que tentaba, no posible, falar o mellor galego que podía, que despois descubrín que non era tan bo. Sabes? Despois me descubrín dicindo, ai, Dios mío, eu pensaba que falaba ben. Entón, porque pouco a pouco, conforme vas mellorando, no? Vas te dando conta de algún castelanismo destos que soltabas tal, no? Que doen, no? Pois non se viu con forza aquí o Iago para facer en directo aí. Aínda que debo decir que moi ben, polo de agora moi ben. Okay, é unha conversa. Sí, moi ben. Ah, grazas. Entón, imos xa a falar de cartos. Cantos cartos leva unha aventura deste tipo? Porque entendo que agora, como dicía, era o que te iba a dicir antes, iba a pasar a pregunta da miña Lucía, ¿no? Que dicía, e despois como volve? Sabes, dixen, home, sí. Lucía, pois pues, supoño que non virán a bici. Sabes, meterá a bici nun avión e volverán a avión, digo eu. Sí, entón, falo dos cartos, falo do avión... Contame unha cousa primeiro, outra despois. Vale, pois, non, o de como volvo. Pois, efectivamente, volvo en avión, claro. E a bici, tráela, non a deixas aí. Pois, non, é unha historia bonita, digamos, porque esta bici, que, repito, non é adecuada para un viaxe como esta, é deixoa, é de feito. Sí, esta chulo. Bici ten... É un hecho un pouco velliña, ten uns 8 anos, eleva unhas cantas aventuras, non? Eu o ano pasado, despois de facer o Camiño Norte en bicicleta, eu fun ao taller e dixen: "Oe, esta bici para que serve exactamente? Porque dame moitos problemas." Dixéronme, eu creo que exageraran un pouco, tamén. "Non, esta bici é para facer 40 km polo monte, pola estrada, ir tranquiliño." Explica algo iso, non? Entón, eu o que dixen é: "Ok, algo de razón terán, imos facer esta última aventura e imos darlle unha despedida, non, a bicicleta." Entón, o que tiña pensado dende o comezo era chegar a Estambul e dar a bici a alguén que a precisara. Donala. Entón, donada, exactamente. Entón, felizmente, a primeira noite que cheguei aquí, que fixen Warm Showers, non? Do que falábamos antes, pois atopei unha rapaza turca. Entón, super contento. Conto un pouco a historia, que parece-me digna de contar.
Por suposto. Quedei en casa no lado asiático de Estambul dunha rapaza, bueno, uns 35 anos, que é a encargada dunha ONG, ¿no? dunha asociación solidaria de bicicletas. Nela, ela que é a coordinadora, e un grupo, outro grupo de xente, axudan por un lado a mulleres adultas a andar en bicicleta. Tamén estas mulleres, persoas que tiveron problemas, non sei se violencia doméstica, outras, se cadra outras causas. Por outro lado, tamén axudan a persoas cegas e a nenos. Pero en concreto, do que máis sei é dos nenos. Entón, son un grupo de 20 profesores e profesoras. Cada un ten un neno ao seu cargo. Entón, ensinan a estes nenos que son orfos, a maioría tamén están en este área marxinal. Entón, intentan educalos a través da bicicleta. En concreto, esta rapaza ensinaba a un neno a montar en bici sen el a ter unha, porque resulta que hai 3 anos roubaron ya a súa. Ala. Entón, fomos a esta pequena exhibición que tiña. Eu falei coa miña anfitrioa, no, de Warm Showers, e dixenlle, é unha idea que teño en estes días que vou ficar aquí, é dar a miña bici a alguén que a precise. E xusto estaba esta rapaza ao lado, dixo yo, saltou de alegría. Púsose a gritar aí super contenta, e dixe, pois, señal, xa está, adxudicada. Esa historia, jo, pues é unha historia ben chula, eh? É unha historia ben chula. Sí. Rapidísimo, ademais. Que guai. Sí. E a outra parte, ¿no? Canto custa levarlle, facer feliz a esa rapaza, ¿no? Canto che custou económicamente? Home, non son broncano, non me des unha cifra tampouco, sabes? Con céntimos, sí, aproximada ao euro, pero sí, máis ou menos un monto, de dicir, canto che custa facer esa aventura, ¿no? Máis ou menos. Se cotillas un pouco, atopas a cifra exacta, que a puxen. De feito, estou levando todos os gastos porque interésame saber a min. Entón, vou dicir o só nos días en que estiven a pedalear, non como os 3 días antes de comezar, desde que saín de casa, nin estes días que xa estou en Estambul visitando. Nos 45 días que pedalei, saíume con todo incluído, o sea, comida, aloxamento, souvenirs que tamén comprei, comisións, test COVID, que máis hai, transporte, outros transportes, pois saíume por case 900 euros, direiche, algo máis, un pouco máis de 20 euros o día, non moito máis. Non me parece caro, Non me parece. Non, e podes facer moito máis barato. Reparacións tamén, que iso foi. Claro, sí, que tiveche, falaremos agora dos problemas que tiveche uns cantos, ¿no? Sí, iso subiu tamén o prezo, pero digamos que cunha bici boa, unha preparación previa boa, se che gusta tamén iso de acampar, de vivir co mínimo, mesmo en Europa, xa non che digo en África ou en Asia que hai xente que fai, en Europa podes vivir por menos de 20 euros o día, que está señal. Oye, pues qué guay. A ver, tenía una pregunta aquí para facerche, que este es el problema. Este es el problema de ir a historia. Non che preguntei ao principio da conversa, e non me perdoaría non preguntarcho se che saben os chícharos. E eso é unha cousa que che tiña que preguntar si ou si. Entón, saben che os chícharos? Se che gustan ou se eres dos que apartan os chícharos na ensaladilla pasan o traballo de apartar os chícharos. É a comida que eu digo, que comida é esta? Eu sinto, pero que de verdade lles gusten moito os chícharos, pero eu sós non os tomo. Así como parte dun prato, sí. Pero o sea, eres o típico que che din, mira, de cear temos chícharos con xamón e disti, no. Nunca teño iso de cear. vale. Nunca entón, temos iso. Entón, anoto outro máis para o tin non chícharos. Entón, que é o máis normal? Agora pregunto. O que vai gañando sempre é chícharos, sí. Sí. Son doces, están ricos, ben fervidiños, están ben. Cun pouquiño de cebola, un pouquiño de xamón da casa, están ben. Sí, alimentan.
Claro, a ver, son ricos en proteína. De feito, o pienso das miñas cadelas leva chícharos. Claro, os que non credes, non? No, no, a min pues gustame, sí. A min sábenme. Ok, ok. Me gusta má pregunta, Sempre a fago. Dunha parte para aquí, o que pasa que a veces esquéceseme, pero agora apunteina, tiña apuntada aquí, non sabes? Tiña apuntada. Sí, sí, sí. E como se me foi outra que me viña na cabeza ao contarme ti a historia esta, tal, non sei que, pois dixen, voulle facer a dos chicharos así, penso mentres. Cantas averías ti veche? Pois ti veche unhas poucas. Doblache unha roda, non? Sí, bueno, pinchazos os que vas ter, supoño que non máis dos normais, que 5 ou 6 todavía se, pero supoño que é o normal. Ou se poden se ter menos, poden ter máis incluso. Porque unha pregunta, cantos quilómetros finais saen? 3.700, algo así. Casi nada. Rodas, dúas. Non, rodas sí que cambiei, porque non sei, ha de ser que collín unhas moi malas, sobre todo a traseira, con todo o peso, porque hai claro, xente que leva peso adiante na traseira, pois castigase moito e gastábase moi, moi rápido. Ao final, isto non é normal, A xente non ten que facer así, pero utilicen até 5 rodas distintas. Falo da cuberta, Que non é normal cambiarla tanto. Pero bueno, son quilómetros, é moito peso, e máis, ti levabas sí. todo atrás, polo que vin, non? Sí. Sí, entón, iso tamén, iso non axuda. Que che dicía a xente cando chegabas aí a algún sitio, como te vin chegar nalgúnha foto, coa bandeira de Galicia feita a capa? Que che dicía a xente ao entrar? Non che preguntou ninguén pola bandeira? A bandeira leveina ás veces, os últimos días sí que a levei nas costas. Logo, outros días tamén estaba agardada na mochila, ao principio da viaxe tamén estaba sobre as alforzas. Entón, bueno, ás veces amosabas, ás veces non. Pero sí que lembro en Italia, aí no medio de Italia, alguén pasou unha moto, Galicia, Galicia, Entón, sí, recibes algún xesto de agarimo, non? Sí, sí, sí. Está ben, alguén coñecía Galicia por algo. Sí, alguén coñecía Galicia por algo. Esperemos que por algo bo, sí. Por algo bo, no. A ver, quen coñece Galicia, coñeza por bo. Sí, non... sí, sí, sí. No, mesmo, mira, ata a xente que foi limpar o chapapote nas praias, coñece a Galicia polo bonita que é. Ah, foron ali e quedáronse co rollo de, jo, que bonita é Galicia, que ben se come en Galicia, a comida sempre, son tópicos aí, comida, paisaxe. No, dende logo, temos unha sorte, sí, sí, sí. Bueno, e como andivo a cousa, Iago, de temperaturas? Ben, porque na zona de Macedonia, non? Na zona de Macedonia e Grecia ten que apretar agora mesmo, non? Sí, apretou. Non, eu tiña un material para verán. O sea, eu si chovía, eu estaba fodido. Porque a miña tenda é a peor do Decathlon, se chovía pola noite, eu estaba fodido. E non levache plástico, levarías un plástico? Que va, eu vou co que teño, para ben e para mal. Pero non levache, sabía... non levache ningún chubasquero? Mísero, sí, sí, e as tormentas. Perdón. Iba a decir eu, me cago en diola. Un chubasqueiro. No, un tormenta só tiven unha, Tiven unha tormenta, sí, unha treboada que foi a peor do ano que vin en Croacia, así de súpeto, un día ás 3:30 da mañá comezou, entón estaba a dormir nun porto aí co saco, tiven que moverme, claro. Pero o resto dos días... Sí, no, pero foi horrible, Enseñareite o vídeo despois. Foi espectacular. Hostia, macho. Sí, sí, o diluvio universal. Claro, no, a ver, resto... é que o Mediterráneo é moito de cambios bruscos, en todo, sí. É dicir, o Mediterráneo é un mar que está moito máis salado, moito máis salgado que o unha é que está moito máis salgado, outra que non ten aportes grandes de auga, non hai tantos grandes ríos que desemboquen no sí. Mediterráneo como os que desembocan no Atlántico. Aparte, o Atlántico é moito máis frío porque ten os casquetes e todo. Entón, o Mediterráneo ten moita máis temperatura, hai moita máis evaporación, entonces as ascendentes son moito maiores, son máis potentes, entón os cambios son máis bruscos. De aí veñen os famosos sirocos, non? Os ventos estes da zona mediterránea son os siroco, que de repente está calma chicha e de repente tes un vento ral
da hostia que normalmente trae auga e logo volve a ver calma chicha, que diste. Exacto, como, como pode ser isto? Pois tocoume iso, sí. Joder. Pero sacando iso en Eslovenia, Eslovenia tamén dixeronme que fixera un tempo increíble, 20 días, cheguei a 8, veume 3 días arrastrando, seguidos. Vamos arrastrando a nubes sempre. Pero o resto, non, pero o resto moi bo tempo. Sí, sí, o resto moi bo tempo e bueno, un pouco de calor, sí, pero nada que non se aguante, ¿no? Sí. Qué guai, tío, qué guai. Alégrome, a verdad que me alegro moito que non tuveras moitos máis problemas, sabes? Con que paisaxe te quedas? Si tes que elixir unha de toda a ruta, que paisaxe te sorprendeu máis de dicir, "Wow"? Eu creo que Eslovenia. Eslovenia. Pois sí, pois sí, Eslovenia é puro verde. Buscaba o no seu momento, é un 67% do país se bosque. Vamos, notase, raro que non sexa máis. Claro que eu viaxei, eu estuve en Eslovenia, pero estive en Koper. Entón, eu en claro, Koper, na costa. É que ia nun barco, sabes? Entón claro, no interior sí. Non, no bosque xa non entramos, non, pero non en Koper e claro. É bonito, E ese bonito, vamos, turístico. É dicir, é moi bonito. No, é turístico non, Koper non tanto como o do sur, como se chama. Croacia. Ah. Ai, hai outro en Croacia. Koper non era tan turístico cando eu estiven. É que eu estiven ano cando foi, Fran? Pois foi no ano 99, 98, 99, 2000, vale. Por aí. Hai 21 vale. Anos xa. Non, seguro que non tiña nada que ver, Non, Croacia xa cambiou. Agora é puro turismo. Mesmo, mira, mesmo Estambul, que estás ti agora aí, estivo Lucía, aí, Lucía, miña muller, hai sí. 3 anos, coido, cando estivemos en Holanda, ela foi a Estambul. Eu dixenlle, no, eu xa estive en Estambul e tal, vai ti. Pero claro, que eu estive en Estambul no 96. Sí, un cambio enorme. Ah, ata 2021 no ensinoume fotos que dixen eu, no, isto non era así, no, isto non estaba sí, así, no. No, isto era distinto, sí, sí, sí. No Corno de Ouro seguramente non, na zona das mezquitas azul e a de Santa Sofía sí. Seguramente tampouco, pero na zona nova onde estaba o estadio de fútbol, a praza grande, a praza esta grande que hai no centro da cidade, que é grandísima, redonda. Non sei se te das conta. Na parte europea? Sí, parte europea, saes da zona do Corno de Ouro cara ao centro da cidade. O Corno de Ouro, onde están as mezquitas. Ah, vale. Sultanahmet, sí. Sí, é a parte antiga. Exacto, sí. É a que menos cambia sempre, ¿no? Entón, a parte moderna xa tivo que cambiar, porque eu, de feito, vin algunha foto que me ensinaba Lucía e dicía, que va, está cambiadísimo, tío, parece unha cidade... Parece unha cidade completamente europea xa. Eu cando estiven aínda non, aínda era un pouco Casablanca, sabes? Aínda era un pouco cidade sí, musulmana, bella, sabes, e tal. Non, entendo, pois imagínate que a min, bueno, a primeira vez en Estambul, claro, pareceme iso, transportame, non? A hai 500 claro, anos. Claro, pero é que aparte ti estás... Imagínate, exacto, imagínate hai... Pero tens que pensar que ti aparte, ti aínda estás na zona musulmana. Non, no, estaba aí agora, zona. Agora estou na europea outra vez. Vale. Claro, é que hai un cambio abismal, din. Ou sea, o cruzar a ponte ou cruzar o Bósforo é un cambio sí. Grande, é dicir, dunha parte está unha cidade moi cosmopolita, moi europea, moi tal, e do outro lado está unha cidade moi asiática, moi sabes, máis tradicionalista, ves moitos máis polo menos daquela, Sí, non entendo o que dis. Eu tamén preguntaba a xente e dicíame algo así, pero a miña, como se di, a miña impresión é que a parte asiática na que estiven, que é Kadikoi, que é a zona chula, digamos. E a zona pegada ao Bósforo, non? Sí, un pouco hipster. É unha zona moi chula, eu sentíame en Europa, estábamos aquela noite a tomar algo ás 10 nunha terraza comendo e bebendo, que digo, é que podría estar en Barcelona, en Madrid ou en Vigo tomando algo nunha terraza. Isto era en Asia, neste barrio. E logo na zona europea está, como ben distí, a zona histórica, sí. Isto é pura masia otomana,
E logo cruzas esa pequena ponte, esa parte a que me falta un pouco máis por ver, onde está a Torre Gálata, sí. A Praza Taksim, a Praza que sí, dice a Praza Taksim. Taksim, sí, esa é. Exacto. Esa é. Sí, sí, está que moi estive, pertiño, sí que está moi pertiño, bueno, moi pertiño, está perto o estadio do Galatasaray, coido. Ah, está seguro, por aí. Non o vin, seguro, hay pero un seguro que estadio está por por aí. aí. Sí. Eu Pois recordo, sí, esa tío, sí que digo, Perdón, digo recordo que esa parte sí que he hecho un pouco máis moderniña agora. Sí. O recordo máis chungo que teño eu, no, de Estambul, era que o último día que estivemos en Estambul, claro, o barco no que eu iba non podía atracar en Estambul, entón quedou fondeado. Entonces nós tiñamos que esperar ali nun parque preto da torre esta Gálata. Sí. Tiñamos que esperar ali nun parquecinho que había por unha barca, no, que nos barqueaba ata o barco noso. Ah. Unha lancha que nos levaba, ¿no? E entón, entre medias estábamos agardando, empezou a chover, tío, pero caeu o diluvio universal ali, sí, ¿no? Entendes? E de ver a uns tipos que chegan, baixan dunha furgoneta e empezan a picar a mediana, sabes? A mediana dunha avenida que había ali, sí. Había unha mediana moi alta, pois pues alta como unha mesa, o mellor, sabes? O sea, custaba subila. Empezan a picar nela pa que a auga do outro carril, que estaba completamente anegado, pasara pa o carril deste lado que tiña sumideiro, porque no outro non había sumideiro. O sea, imagínate como estaba daquela a historia. No, iso agora non. Vale, interesante, sí. Joder. Era un cambio grande. Teño curiosidade... Perdón, Fran, dime. Quería preguntar, gustouche Estambul daquela vez? A min flipoume. Okay. Min gustoume moito. Ademais, tivéramos 4 días, fomos visitamos a entón Basílica de Santa Sofía, que non era mezquita. Mezquita converteu a mezquita fixo a Erdogan, o sea, volveu na pasada sabía. A ser mezquita. Antes era Basílica Católica. Ah, sí? Era unha Basílica de Santa Sofía. Despois, non entramos na azul porque no noso grupo ía unha muller e non podíamos pasar a mezquita con ela. Entón, claro, non, e era un rollo descalzarse, todo o rollo tal. Despois fixen en Israel cando estiven, pero en Estambul non. E despois visitamos todos os bazares, o bazar das especias, o bazar do ouro, Exacto. O gran bazar, as cisternas tamén. Bah, é unha zona moi bonita esa. É unha zona moi bonita. E xantamos nun sitio que nos atenderon en español, nos puxeron calimocho. Moi guai, moi guai. Estuvera moi ben. Experiencia pues, completa. O Fran, eu teño 43, pois pues o Fran de 18 anos daquela flipou, imagínate. Joé, sí, imagínome, sí. Claro, eu así, iba coa cara de... a primeira cidade grande na que estaba, que non fora, sabes, que non fora en plan, pois pues Madrid, Sevilla, Cartagena... Sí. A primeira cidade fora de España na que eu estaba, pues, foi unha flipada. No que te iba a decir eu? O kit de supervivencia do bon aventureiro. Cantos calzoncillos levas? Cuatro. Porque eres dos meus que conta os días e mete tantos como días e si logo compras algo e non che caben as cousas, vas tirando calzoncillos ou eres dos que vai lavando nalgúnes? Como? Non entendi. Primeiro, hai dúas maneiras, no. Hai xente que mete, imagínate, por exemplo, eu para ir na moto, ¿no? Un viaxe moi longo na moto, hai xente que fai como a min, que mete tantas camisetas, calzoncillos e calcetís, calzóns, non calzoncillos. Tantas camisetas, calzóns e calcetís como días ten de viaxe. E si polo que seña, no meu caso nunca é, ¿no? Porque sí que levo moito espacio na bolsa, teño unha bolsa de 60 litros destas estancas. Pero había coñezo xente que non tiña tanto espacio e que o que facía meteu camisetas vellas, destas de publicidade, de Biona ou de merdas destas, e iban tirando camisetas para mercar novas camisetas, sabes, nos sitios onde iban ou tal. O mellor compraban unha camiseta en Ámsterdam de Harley Davidson. Bueno, pues tiraban a camiseta vella, ¿no? Es de pienso qué mal, Soto. Qué mal. E sí, quedábanse bueno. Coa nova que mercaban ou co rollo que lle mercaban as fillas ou o que fora, ¿no? Ti de cales no, eres? No, bueno, levo 4 vou lavando. No, vas lavando. Toco repetir, non o vou negar, pero pero sí, pero vou lavando iso de usar e tirar
queda feo, é máis nestes tempos, No, usar e tirar, eu refírome, esta xente o que fai é colle camisetas vellas, furadas, sí, bellas, xa, pero... porque son para levar por, enténdeme. Eu teño varias camisetas que uso xa, que xa chegaron o como se di, o cemiterio das camisetas, que é o caixón onde están as camisetas de dormir barra traballar. Sí, sí, sí. Sabes, estas que xa non podes baixar a ferretería con elas, que che chaman cheirento. Cheirento este con esta camiseta toda furada? Bueno, pois desas, hai xente que colle desas camisetas, que xa están para extinguir, para tiralas, ¿no? Pero que aínda as aproveitas. Na miña casa aínda se lles dá un aproveitamento máis que cortalas para trapos. Para trapos, moi ben, moi ben. Unhas camisetas de algodón limpan, as superficies limpanas moi ben. Ou para limpar a bici mesmo. Eu para limpar a bici teño varias camisetas feitas trapos. Para limpar cadea e todas estas cousas. Entón meten desas camisetas e vanas tirando. Entón, claro, se si é un viaxe, imagínate, como o que fixeron uns amigos meus ata Cabo Norte, na moto, Norte, que son case 30 días en moto, son 26 días en moto, pues claro, eles levaban camisetas por un tubo, o sea, eles meteron 26 camisetas. Que pasa? Que, claro, os 10 primeiros días xa tiraron 10. Sabes? Despois xa iban mercando e iban chicoteando as menos bellas, sabes? Coas que iban mercando e iban facendo sitio nas alforxas tamén para todo iso. Claro. No, vale, comprendo, pero non, supérame esa técnica. No, o sea, non podería. Ti levache pa lavar. Levache catro mudas. Sí. E despois o tema... Sigue. Digo que as veces podía lavar na casa da xente, outras veces pois o podía meter nunha fonte e deixaba colgando pola noite mentre acampaba. Pero si tiña unhas catro mudas, ás veces tocaba repetir. Tocaba facer o do chiste, ¿no? O darlle a volta así e despois dar poñelo ao revés, ¿no? Exacto. Que che iba a decir eu? Unha dúbida que sí que me asaltou a min. Levabas culote? Non. Non? Entón que levabas unha funda de asiento? Non, é que a bici... Ai, meu Deus. Eu a bici somos un. Entón... Que profesional, diría Manquiña. Que profesional. Non, é que eu... Que non, xe digo, que pasa que eu son todo o contrario de profesional, eu vou co que teño. Tamén o culot non o preciso porque xa estou afeito a esta bici, de verdade. Non, cantos anos levabas con esta bici? Non sei exactamente, pero uns 8 así. 8 anos levaba contigo? Algo así, sí, eu penso que sí. Non houbo lagrimiña cando xa diche a rapaza? No, sabes que aínda non lla dei, porque vou lla dar o mércores, isto é o 1 de setembro, mañá, porque agora estou a utilizar antes de irme. Eu dixen, último día doucha, tomamos un café, contasme algo de ti, non? Porque quero saber a quen lla dou, aunque lla vou dar seguro. E no canto de dar ya directamente, de feito, vamos á tenda de reparación, porque a bici, o último día... andou fatal, tiven sorte de que non houbo costas, porque nas costas non podía subir, porque se saltaba a cadea. Entón, dixen, vouche dar a bici, pero que eu non quero darche unha bici que estea regular. Eu quero darche a bici como me gustaría a mí que maderan, ¿no? Sí, que estea ben. Entón mañá quedo con ela, tomamos un café, e logo imos xuntos a tenda deste señor, que tamén está en exhibición, enterouse da historia, e ofreceuse a... reparar a bici sen custos de servizo. Entón, como hai que cambiar unhas pezas, pois é un tema que hai que pagar, non, non é tan sinxelo, pero este señor moi simpático ofreceuse a facelo sen custos de servizo. Entón, así como todos, gañamos un pouco, non? Jo, que ben, un bonito tío. Final. Sí, a verdade que sí. Oye, a verdade que é un final digno de que veña a Radio Galega e te chamen para falar contigo, porque o certo é que é como a esta peña que se mete nun catro latas, van por Marrocos repartindo material de escola, sabes? É unha cousa así. É unha cousa bonita. Gustoume moito, por certo, ahora que vexo a botella de auga, gustoume moito que a maioría das veces iba de botellín. Unha botella así ia de botellín, directamente. O botellín era unha botella de auga destas. Ah, sí. Moitas sí, veces dixen eu, que grande. Eso denota calor. Eso de eses botellins, entendo, ¿no? Eses botellins grandes denotan que había calor daquela, ¿u? Sí. No, ás veces tocaba auga quente, hidratarse con auga quente.
Sí, Pero que remedio. sí, é máis importante, é máis importante levar agua, por suposto. Levaba máis cun, eh? ¿Levabas música o algún tipo de dispositivo mentras ías pedaleando o ibas contigo mesmo? Non, fun comigo mesmo todo o tempo. Non sei, síntome ben, eh? Non trouxen cascos, estes pedinllos sí, a un rapaz. De feito, falando con Iago para esta conversa, dicíalle, si podes poñer uns cascos máis que nada polo tema do retorno para que non saia a miña voz, que non se meta no teu audio, porque é un rollo, porque sí que é certo que se pisa moito o audio, entón os dispositivos non dan feito. Non, teñen moi bo software, pero non dan feito tanto. E dixo, va, non trouxen, a ver se si os pido aquí a alguén e tal. E dixen, unha hora antes de comenzar e tiven sorte, pois sabes. Pois que e logo, pero en resumo, non tiña música. E atopei un italiano, que isto pareceme interesante, que, bueno, xa era un experto, non era a súa primeira viaxe grande, xa fixera Sudamérica. Este era un italiano que levaba na bici un pequeno petiño e aí metía unha radio. Entón, na radio sintonizaba e escoitaba a música do país. Entón, que guay. Pareceume señal, íamos eu, este italiano e outra italiana, que nos levamos moi ben, que quedamos uns días xuntos, saíamos a tomar algo pola noite e tal, e íamos por en medio de Albania, subindo unha costa, e de repente só obsesión deste cantante sudamericano, non me sai o nome. Sí, lo que tú tienes, no... Se sí, llama sí, sí, Obsesión. Sí, Obsesión. Entonces, era, ahí no me acuerdo cómo era el nombre. Romeo Santos. Puede ser, eso. Sí, sí, que es una bachata, que sí. Es una bachata. Exacto. Fue genial ese momento subiendo en el medio de Albania, los tres cantando Obsesión con su radio. Entonces, me parece una idea genial. Sí, a sí, mí sí. pasoume, destas teño varias eu, pero a que máis gracia me fixo foi nun bazar, coido que foi en Marmaris ou en Antalya, non sei, porque tocamos outras dúas. O sea, eu Turquía visiteina moito, non? E coido que foi en Marmaris, que andábamos pola zona de souvenirs e tal, ali a mirar destas caixas, hai unhas caixas que as fan moi ben os turcos, que son as caixas secretas estas, que tes que movelas de determinadas maneiras para chegar á chave, e entón logo a chave tens que volver a mover a caixa para chegar a pechadura, sabes, e meter a chave e abrila. É moi graciosa, non? E eu mercaralle unha a Lucía. Pois buscando esas caixas, estaba na tenda, tal, non sei que, de repente empeza a soar algo que me sonaba, digo yo. Digo eu, ostris, pero isto, tío? E quedo me escoitando e escoito o tipo falando en turco aí, las ketchup. Y empieza, mira la que se avecina, el muchacho de la esquina, viene Diego surfeando. Y dicen, nah. No pues puede sí, ser, Las ketchup en español, en Turquía, ¿no? Desde Nuevo sí, Smith, cuando petaran con esa canción. Pero sí. Ainda me rira. Qué bo, qué bo. Sí. É o que se recorda, é o que se lembra ao final. No, é que ao final quedaste co vos. Si te quedas co malo, sí, o malo mellor esquecelo. Si non... Sí. Malo, é máis, o malo non hai que contalo casi nunca. Non. Cal vai ser? Porque entendo que non hai dous en tres, nin tres sin catro, nin catro nin sin cinco. A donde estás apuntando ahora? Non, ahora é a retirada. Ou cansache xa? Cansei. Sí, porque penso que está ben. É momento tamén de baixar o ritmo e non sei, dedicarse á vida un pouco, a traballar, pero, a estudar. Pero que entendo, broma. Entendo, claro, digo, iba a dicir eu, entendo que non é un nunca máis, non me... No, é broma. Sí. Non, sabes que? Xusto comentaches antes, eu penso. A seguinte viaxe que tiña mente era Cabo Norte. Non. Así na miña cabeza estou a pensar en non me importaría facer iso o verán que ven. Son dende Coruña, eran 12.000 e pico quilómetros. 12.000, tanto. É moito. Aí de volta. Claro. Sí, claro, sí. Claro, non 6.000 e pico ida, 6.000 e pico volta. É que chegas, date conta que non parece, pero é longo a historia. Non teño dúbida, sí. É máis, claro, no, tens que facer algunha zona, tela que facer, ou en ferry, ou en tren, ou de alguna maneira, sí, pero... Sí. Pero é que, por exemplo, eles
cando volvían, cando voltaban, viñeron por dando a volta polo Adriático, pola volta. Viñeron pola volta, por Finlandia e todo por aí. Polo Báltico. Foron por Dinamarca. Exacto, e voltaron pola volta. Entón, foi tan larga tamén, foi unha ruta moi longa. Cantos eran tifisechelo ou non? No, que va, eu non podía. Monetariamente nin en tempo, eu non tive nin o tempo nin os cartos nunca para facer iso. Oxalá, pero aínda non. É barato, eh? Eran tres, estes eran tres e estes iban noutro plan, non iban, dende logo non ían en plan de acampar e tomar latiñas e todo o rollo. E eu nese plan non podo ir. Claro, tamén en Noruega, que non che son os Balcáns. Claro, claro. E en Noruega, o mellor un bungaló xa non é barato. Non, claro. Sabes, eu estive de viaxe en Oslo e un hotel, home, non era caro, pero tampouco era barato. Non, seguro, eu non estive en Noruega, pero sí. Eu, ao mellor, se vou coa moto algún día, miraría de ir ao mellor de tenda e campings, que a eles gustanlles moito esas cousas. Pois sí, pero, que ben. Pois sí, a ver se pode ser. Iago, quen te espera na casa? É a familia e algúns amigos. Os amigos que, polo que entendo, acompañaronte hasta Barcelona. Ou non? Como iso? Non, eu vou aí de Vigo a Barcelona. Ti vives en Barcelona? Non, vivo en Vigo, pero collín o voo a Barcelona. Colliche un voo coa bici ata Barcelona. Non quería facer esa parte, porque, bueno, xa fixera, digamos, os camiños e todo iso, quería empezar de Barcelona. Sí. E por onde saes por Barcelona? Saes dirección Girona? Sales pegado á costa? Oh, pequena historia outra vez, para que vexas que pasaronme demasiadas cousas malas. Eu no voo de Vigo a Barcelona non subiu a bici. Voei eu só sen a bici, porque son un desastre, fixe unha atrapallada e a bici non subiu. Entón cheguei a Barcelona, pasei unha noite ali, visitei uns amigos, tomamos algo, enseñaronme a cidade, tal. E o día seguinte colli un autobús a unha pequena aldeiña en Girona. E ali quedei en casa dun amigo, aí na natureza, señal, estiven como un rei, dende logo, agardei dos días e chegou unha bici. E logo xa comecei dende aí, todavía en España, o aldea era Argelaguer, preto de Figueras, sí. E entón, cando me chegou a bici, pois xa comecei. Entón, non comecei de Barcelona, como dicía ti. Exactamente. O sea, coñezo esa zona que pasei por aí coa moto. E está la Garrocha. Sí, la Garrocha. Está moi chula, moi chula. Porque eu salín de... Eu fixen o... Vin a Mencer en Cap de Creus. Ajá. E viñamos para ver anoitecer en Fisterra, pero chovía. Entón non demos visto o anoitecer. Pero gañamos o sol. Chegamos 20 chulo, minutos antes de que se puxera, sí. Foi unha rotaza esa. Joder, sí, sí. Entón, dicíache que me quixeche trolear aquí co rollo. A seguinte, Cabo Norte. Canto tempo che vai levar plantexala? Nada. Nada, xa tes plantexada. Xa. No, pero é que perde a máxia un pouco tanto plantexar. Un pouco non digo plantexar levar a milimetrada, que sería o que faría a miña Lucía. Sí. Digo, pues un pouco de decir, pues sois, pues nesta etapa teño que quedar por esta área, sabes? Sí. Unha área. Eu entendo que ti máis ou menos plantexas ao punto de, polo que vexo, ¿no? De un círculo de 50 km, pois máis ou menos teño que quedar alrededor desta zona de aquí. E xa miro aí, pois onde me quedo, onde tal. Exacto. Pero o día anterior, dous días antes como a moito. Sí. Non che pasa que ahora chegarás á casa e erguerásete algún día pensando e a onde toca ir hoxe e tal? Sí. pasarame, pero estou moi ben tamén deixándome dormir, porque os levo tres noites en Estambul e a segunda xa me erguín ás 10. Canto tardaba iso? Canto tardaba coller camiña? E dormir hasta tarde. Dende que saín, hai 50 días. É que cando acampas, que é o que máis facía, ás 6, 6 e media, xa estabas experto. Cando ías ao hostal,
o corpo, a fisioloxía xa te facía erguerte esa mesma hora. Entón, eso acostúmaste. Pero, sí, sí, no digo que agora xa, xa estou contento a dormir como un campeón, eh. Xa, xa xa fai o corpo o bon tamén. ¿No? Oh, sí, iso é fácil, iso é fácil. Sí, sí, sí. Que vas facer agora cando chegues a España? Bueno, primeiro de todo vou a Vigo. Estou aí a descansar, sobre todo, estar ca familia, cos amigos, e nada, é descansar, facer tamén algo de deporte, algunha excursión, tal. Darlles un pouco, darlles un pouco na cabeza aos que te chamaron tolo tamén, ¿no? Sí, sí, sí. Ves como se podía, ves como se podía. Sí, sí, sí. Polo que me enterei, houbo apostas, de ambos os dous. Que dis, hai porras. A de se chegaba ou non. No, de algún tío, de algún tío. Nada, pero descansar maioritariamente. Logo, despois de estar 3 semanas en Vigo, pois, isto cando sai? Bueno, sai en outubro, dixeches. Non sei, como dixemos a data na que gravamos, podes dicir datas. Ah, vale. Porque dixemos que estábamos gravando o 31 de agosto. Sí. No, pois, logo cara o 20 de setembro, o marzo outra vez. Vou a estudar o mestrado fora, vou a Italia. Vas a Italia entón, facelo. Agora, sí, entón agora aproveito para descansar, sí. Jo, que guai. Sí, sí. Bueno, pois vouche facer outra das preguntas recurrentes que fago nas conversas da Lobeira, que adiante. imagínate que agora aí o hotel onde estás chega Doc Brown de regreso ao futuro, vale? Teo bello. Co DeLorean, sí, chega co DeLorean. Vale. Dachas chaves e diche, "Vaite 2 horas onde queiras." E a falar con quen queiras. Onde irías? A cando irías? E con quen falarías? Vale. Pois vou ir o que estou a pensar estes últimos días. Estou en Istambul, cruzo o Bósforo no ferry e digo, vexo a cidade histórica con todas as súas mezquitas, os seus bazares, o porto e digo, parece isto a Edade Medieval. Imagínome chegando nos barcos aos otománs, os románs, hai, non sei, 600, 700 anos. Gustaríame, pois, vir a Estambul hai 600 anos e falar co sultán Ahmed, tan famoso este. Sí? Sí, non sei, é o que me ven agora á cabeza, que tamén pensei nestes días. Uh-huh. Ah, sí. Dime unha canle de YouTube que te sorprendera no último mes. Ou nos últimos 2 meses, ou nos últimos 2 meses. Non vin YouTube neste tempo. A última canle de YouTube... non sei, o que máis vin últimamente, chámame Simplón e a canle do PSG. Vendo aí a Messi, a ver as novidades. Ostris, eres do Barça ou que? No. De pequeno era moi do Barça, agora xa dame bastante igual, son do Celtiña e pouco máis. Pero o fútbol, mira que eu xoguei o fútbol dende sempre, eh? Até que na universidade eu xoguei sempre, sempre, sempre o fútbol. Pero agora importame máis ben pouco, era moi, moi do Barça. Ostris, macho. E sí, sí, sí. Un podcast? Escoitas podcast? Non se pode dicir. Bueno, sabes que hai unha plataforma que se chama Podgalego, que está en podgalego.agora.gal, que aí podes atopar máis de 100 podcasts xa, máis de 100 podcasts en galego, sobre todo, e hai un de ciclismo. Vale, que vale. Se chama como se chama? A Bat Cova, pero Bat escrito con W. De Batio. Abad Cova. Okay. E coido que seguro que lles molaría mogollón falar contigo e che farían preguntas moito máis interesantes algunha das que che fixen eu. No, encántame as preguntas, Fran, de verdade. Pois, Abad Cova. De seguro que os da Abad Cova lles molaría falar contigo, porque falan así con peña que fai viaxes longas ou que viaxa moito en bici ou que anda moito en bici, etcétera. Ah, pois a min tamén encantaría me coñecelos, por suposto. Eles de onde son? Bueno, de son Galicia, son da zona de Bergantiños. Un vale. Deles, polo menos, é de Bergantiños. Vale.
Coido. No, non coñecía. Pois grazas pola recomendación. Cova. Abad Cova pode che molar moito e despois hai varios de viaxe. Hai varios de viaxe, pero viaxe cru. Non, o sea, é dicir, non viaxe de aventura como o teu nin nada. Outra canle que me ven á cabeza vendo a túa aventura é a de O Mundo a Voltas, dun rapaz que é mestre. Coñezoa. Coñecíchela. E viche o vídeo que fixeron Zambia, foi ou Gambia, no? Sí, en Gambia destes, andaban por aí. Foi Gambia en bicicleta. Sí, vin sí, algún sí. Vídeo, non os vin todos, pero vin algún vídeo. Teñen varios vídeos aí, está moi guai. E despois eso, as canles típicas de viaxe que son Toxío, son o podcast de Cris Terceiro Viaxantas, que está moi ben tamén. Vale. E todo iso. E despois hai os de fora de mapa tamén falaron moito dos Balcáns. Hai varios programas de fora de mapa que tocan a zona dos Balcáns, que falaron desa zona. Ah. Que che iba a decir eu? É que non se me ocorre así moito máis que contar, pero contame unha que recordes así, unha historia curiosa que recordes. A primeira que che veña así a cabeza que digas ti, jo, é que me pareceu super curioso. É que si, sí, bueno, vou contar unha rara e logo unha boa tamén. Uh-huh. Ai, que a rara así, non é boa. A rara non, a rara non é boa. A rara non é boa. Entón, esta, acabábamos de entrar, viñamos de entrar en Turquía, dende Grecia, eu e un rapaz belga, Arthur. Non entramos xuntos, eu entrei en Turquía, o control de fronteiras máis grandes que nunca viras sen test COVID. Uh-huh. Estaba aí... No, estaba bastante tranquilo, pero, bueno, non me o pediron e non sei que teria pasado se me o pedisen. Logo, pois atopámonos xa en Turquía, este rapaz belga, dun 1,90 m e máis eu, e seguimos até Kesan, a segunda cidade, digamos, de Turquía, sí. Entrando en de Grecia. Este ia a aventura, máis camín todavía, non? Ia máis polas montañas, tal, complicábase máis, non fora dous hostais en toda a súa viaxe, vamos, acampaba moitísimo máis. Entón, fomos primeiro a un lago, fixemos a nosa comida aí coas ferramentas que tiñamos, todo moi ben, comimos, e dicimos, ok, hemos montado as tendas e hemos dormir. O que pasou primeiro foi que o lago estaba infectado de mosquitos, era inviable. Sobre todo para min, que a miña tenda non se pecha porque é moi pequena. Ese é outro tema. E entón dixemos, oiches, movémonos. Dixo, bueno, pois sí, en realidade penso tamén que boa idea. E montamos todo, deixamos bicis aparcadas, había unha bod, bueno, era unha especie de comunión, sería algo islámico, claro. Había 2,000 persoas no evento. Entramos aí, tentamos colarnos un pouco, coñecer a xente, pero bueno, era un pouco privado, non podías entrar e ver o espectáculo espectacular, pero non podías avanzar. Logo fomos á cociña onde estaban a facer centos de hamburguesas. Paramos cos chefs e nos deron un bocadillo de hamburgueses. E logo saímos de aí e fomos a unha gasolineira, todavía a coller wifi, a buscar onde podíamos dormir, ¿no? Un espazo apto para por a tenda. Estamos na gasolineira sentados aí, e na outra mesa hai un policía, ¿no? O que parece que é un policía, eu penso que era un policía. E ao final acabamos falando con él. Fala un inglés medio alto, non? Como dimos aquí, o sea, moi malo. acabamos nos comunicando en polo móvil, non? Por Google Translate. Sí. Estamos o belga máis eu e o policía este turco. Entón, dinos, parece que nos quere invitar a súa casa, non? Que non é o máis raro do mundo. Non a primeira vez que nos pasa que me invitan a mí a súa casa a dormir, a unha ducha e a cear, e todo ben. Pero esta actúa un pouco raro, di, sí, primeiro levo-te a ti, logo volvo, levo-te a ti, as bicis deixadelas aquí, logo volvemos por elas, como actúa un pouco raro. E ao final falamos moito, damos moitas voltas, decimos, ok, é policía, un coche oficial, non sei que, está ben o que quere facer. Separámonos, que era o que dixéramos que non íamos facer,
e vou eu con el no coche e logo vai volver a por el. Esa o tipo parecía un pouco cunhas intencións un pouco raras. Montou eu no coche aí no copiloto, pasan 30 segundos e comeza a falar de non sei que, teño un amigo, passive, gay, non sei que. Eu oh. digo, madre mía, onde me metín, hostia. Madre mía, onde me metín. Eu vou no coche con el. E estamos a escapar da gasolineira onde ficara o meu amigo, non? E gracias a Deus tiña conexión tamén, porque digo, non nos fiábamos moito, temos a conexión, non? Eu digo, I'm getting out of this car, saio deste coche agora, este tipo é a hostia. Eu poño-me serio tamén e di, non, volve. El como, non, entendiche mes mal, eu, non, volve. Ao final volveu, saio do coche, contolle ao colega belga, agora o policía turco este, dinos, non, pois montados dos, senón si, home, si. Claro. Ao final mandámoslo a tomar por cu, acabamos ¿cómo? Acampando nunha leira aí sen cultivar no medio da un pouco alosado xa do Turuso, no? da festa aquela que había no medio dunha leira e dormimos xeñal en realidade. Pero bueno, foi unha historia, non pasou nada, pero foi divertida. Esta foi a rara, definitivamente, non sei se a ti aves boa. No, eu non a vexo boa. Cantos, apuntei na aquí para non esquecerme, cantos test COVID chegache a pasar? Só un? Sí, É dicir, 11 países e só un test COVID, en serio? Agora farei un para volver ao Porto, que é onde vou. Porque que cho piden no aeroporto, non? Sí, ese non vou poder evitarlo. Pero o resto son lóxicamente non estou vacinado porque cando saí non tiveramos oportunidade. Un saúdo á policía vamos lle dar dende aquí, policía europea. Vaste vacinar agora cando chegues? Sí, penso que sí. Sí, no, tampouco quero comentar moito máis, penso que sí. nada, sí, so para entrar demasiado norte a Grecia. Realmente o único control super estricto co COVID. O único sitio onde che exixiron ter o rollo pasado. Exacto, o único onde realmente mo pediron, ¿no? Bueno, tamén porque o tiña, eu ensineino, ¿no? Pero cheguei á fronteira, estaba aí un equipo médico xusto na entrada. Eu penso que podría non telo feito e facelo na fronteira, agardar unha hora. Pero foi o único control serio. E como bicho o tema de concienciación COVID, de uso das máscaras e todo isto? Non sei, que queres acertar? Que país non... No. Depende do país. Un pouco tamén os estereotipos, non? Por exemplo, Albania, que ten un pouco estereotipo así máis de desastre ou se cadra, pois aí non, nin nos supermercados había que levar máscara. Uh-huh. Entonces non había concienciación, non había preocupación, digamos. Logo estar en verán tampouco era obsesivo. Eslovenia sí que había bastante concienciación, Turquía máis da que me pensaba, pero en xeral non. Viva o verán, non? Era un pouco. Contame agora a boa. No, a boa o agarimo da xente, ¿no? Con ese rapaz novo que vai en bicicleta só por Europa. En Italia teño unha segunda familia, case. Pois, estaba en Chiavari, na costa todavía mediterránea, ao entrar pola fronteira francesa, e xa metíame cara ao interior, cara ao Val do Po, que é moi chan, é moi sinxelo de ir en bicicleta. Para entrar unha rapaza dixme, sigue esta ruta e subín a 1500 metros de altura, que é bastante, a bici ia regular, non? Entón subín, acampei en un parque de autocaravanas eu tiña a miña mini tenda aí rodeada de 10 caravanas nese parque. E pola mañá espertei e falei coa xente, no? Aí
no aparcadoiro. Destes italianos que van a montaña, a pasar a fin de semana e todo isto. E acabo falando cun, bueno, co pai dunha familia de Cremona, que está a 120 kilómetros de onde acampaba esa noite. É moi simpático e díxome así casualmente: "Oe, se chegas a Cremona e necesitas algo, calquera cousa, aquí te lo o meu número." Eu, moi ben, non sabía se ia chegar a Cremona, se ia quedar na anterior cidade, era Piacenza. Ao final, chego a Cremona, chamo, el encantado, dime: sí, sen problema, podes quedar connosco." El seguía todavía no hábito, na montaña, eu cheguei antes a Cremona que él, e recibiume o seu fillo. En resumo, estiven aí con esta familia, como aún máis, dúas noites, tres días, bueno. Señal, tratáronme espectacularmente, de maravilla. Porque esa é outra, non foron días pedaleando consecutivos, é dicir, cantas paradas longas fixeche? Paradas de máis dunha noite, refírome. Vale. Paradas de máis dunha noite. En Istres, que foi despois da Reserva Natural, onde se me podeu media bici, aí sí. Fixen a reparación, porque onde me quedei, xusto, o señor de Warm Showers tiña un taller de reparación, xa que tive unha sorte que non podo con ela. Sí. Reparamos media bici. Qué sorte. Luego a seguinte foi en Cremona con esta familia, tamén outra reparación. Foron, non sei se tres noites. Logo en Eslovenia, porque quería coñecer Eslovenia, entón fiquei ali e choveume, pero bueno, gustoume moito o tempo que estiven ali. E logo todo foi bastante ben até Tirana, en Albania. En Tirana sí que quedei tres noites. Foi onde doblache a roda. Exacto, diso non falamos. Que a roda movíase un lado para outro, é o problema dos rayos. Descentrouse completamente. Exacto. Penso que foi un mal golpe. Eso era, que xa dende o comezo, porque no comezo xa estaba así, pois debeu de chegar ao punto de que rompeu o quinto rayo o que fose. O radio maestro, rompeu o radio maestro que estaba aguantando da roda exacto, o que faltaba, rompeu o que faltaba. Esa chegou ao límite de que daba no cadro. Entón, podía andar con ela, pero era estúpido. Entón, ese día, sí, saltei 80 kilómetros que me levaron nun coche, logo collín un autobús, quedei en Tirana a reparar a bici, dixen, o sea, en Tirana, un bo sitio para reparar a bici, vou facelo ben e logo vou seguir. Grazas a Deus, así foi. Sí. Foi en Tirana e dende Tirana xa? Perdón. E logo, en Macedonia do Norte, que pasan tantas cousas, en Macedonia do Norte parei porque pasei unha noite malísima, de vomitos. Sí, cando tu veche, sí. Eso que poido ser, auga, o mellor. Eso poido ser, tantas, es que foron moitos factores estúpidos ese día. Ese día, por algún motivo, non levei gorra, porque sempre estaba a levar gorra, que me tapaba tamén. Teño unha tamén desas para camiñar por aquí por Madrid, que parece un efecto. Ah, teño a visto. Sí, que tapo pescozo. Vai a xente nas terrazas sinalándome a mí, sabes? Mira o raro. Sí. Pois ese día non levei a gorra, nin botei crema. Que máis foi? Cheguei a hostal, comín mogollón, pero exagerado, cei mogollón. Pasou algunha cousa máis. Alguna cousa máis que agora mesmo non lembro, pero que tamén fixera fatal. A mellor bebiche pouco. No, sempre bebo bastante. Houve outra cousa máis moi mala que fixe moi mal. Ah, non dormira nada na noite anterior. Porque dormira nun lago en Órrid, xa en Macedonia do Norte, xusto lexín a praia na que a 20 metros un grupo de macedonios, supoño, se pasou toda a noite, pero toda a noite, a cantar cancións tradicionais macedonias. Imagino, até as 5 da mañá. O sea, tiven o concerto que non dormí nada, porque as 6... Sería San Alejandro Magno ou algo.
Eu que sei. Deronme a noite, Fran, deronme a noite. Me cago, esa foi a outra cousa, que dormín nada ou unha hora. Entón, sí. Claro, xuntouse a todas as ganas de toser e tiveche que pasar esa noite aí en Barbeito, ¿no? Sí, foi horrible. E xa dende aí xa viñeche directo, é dicir, fixeche 4 ou 5 paradas así longas e tal, de 2 ou 3 días e o resto foi todo pedaleando, ¿no? Sí, logo é así, estou a pensar, logo é así. Pois, e agora, porque dicías ti que son tantas cousas que tal, e ainda encima eu vou saltando do principio ao final, do final ao principio, é o que ten. E agora, que mestrado vas facer en Italia? É un mestrado en matemática aplicada. Está dentro do programa da Unión Europea, un programa moi interesante que é de Erasmus Mundus, trátase de programas de mestrado de 2 anos en que vas saltando de universidade a universidade en distintos países. Anda. Entón, ademais, tive unha bolsa moi boa de estudos, entón estou moi contento tamén de poder estudar unha cosa que me gusta. Comezarás en Italia e a donde máis vais saltar? Logo, se sigo o itinerario que me gustaría a min, saltarei a Alemanha, a Hamburgo, e por último a Niza, en Francia. Se todo vai ben. É precioso Hamburgo, vaste a enamorar de Hamburgo. Sí, que ben, sí. Que ben que me digas. É moi bonito. Tamén dende aí é máis fácil chegar a cabo. E tomarás, e terás que tomar a Fritz Cola tamén, por suposto, que é de Hamburgo. Ali non teñen Coca-Cola, tío. En Hamburgo non teñen Coca-Cola, tío. Teñen Fritz Cola. Sabía. Que a cara dun tipo Hamburgo con gafas parece o Prada a tope. Parece o tipo de Prada a tope. Pero en Coca-Cola. Teñen Coca-Cola, Fanta de laranxa e non sei que máis. Isto é un Hamburgo, non? Penso que é nesa zona, na zona toda que a rodea a Hamburgo. É máis, hai un restaurante, mira, jo, vou facer un spam da miña canle, pero é así. Mírate o viaxe a Hamburgo que teño na miña canle, está moito antes das conversas na canle de YouTube. Hai un viaxe a Hamburgo, é un vídeo de uns 8 minutos máis ou menos. Sí, e asudarame. E sale un restaurante que é galego, tío. O que pasa que estaba pechado cando pasamos nós. Ah. Pero había un restaurante galego en Hamburgo, tío, na zona do Porto. Sí, botarei un ollo, sí. E ademais axudarame a mí, por suposto. Sí, está moi ben. É moi bonito. Non sei que máis preguntarche, tío, porque a verdade é que xa levamos aquí, sabes, hora e media, Hora e media. Eu sí, porque sei cando empezamos. Entón, empezamos ás 17:05, empecé a gravar, ponlle que tardáramos 5 minutos, tal, non sei que, son ás 17:33. Levamos hora e media a falar, eh? E isto procurarei... Moi ben, xenial. Vamos, eu estou contento, ti? A ti custouche chegar ata aquí? Sí, rapidísimo. No, de verdade. Pasan sempre rápido. Hai algo que me queiras contar que non estou caendo eu, ou mellor? Non. Digoche que non sei se... Ah, supoño que se te enteraste, saí no Faro ao final. Que dís? No Faro de Vigo? Non o viche, sí. Non o vin, tío, teño que velo. Mándoche logo. Teño que velo. Sí. Jo, pois pues, ao final, menos mal tamén, oiche. Porque tamén falar... No, Señal, dedicaronme unha páxina para o reportaxe entero tamén. Que guai. Sí, se portaron moi ben. Que menos, me cago na leche. Que... Bueno, un non sale todos os días en demanda de Estambul na bicicleta. No, tamén é verdade. Sí, Dá mágoa, ¿no? que fixeras ese esforzo e que tamén que ninguén, sabes, que ninguén diga jo, o que está facendo este rapaz, no, mellor vamos a falar do COVID. Vale. Se o ves así. Claro, digo eu. Jova, é dicir, cantos veráns nos temos que comer, as vagas de calor como noticia e todas estas noticias, porque non saben que dar de noticia, tío. Hai noticias, hai máis noticias. Fíxenlles un favor. Refírome, a min pareceme moi inspirador coñecer xente como a ti que decide, pues, un día decir, pues mira, pues vou preparar un viaxe a isto tal, busco app, busco tal, sí. Fago rutiña, vou co Google Maps, error, foi un error, xa o sabes,
pero vou co Google Maps e tal, non sei que, eu chamolle, é que a min fíxome moitas, o tontón, sí, a min fíxome moitas, moitas. O tontón tamén. Sí, sí, non se pode confiar en ninguén, eh. Vamos, imos ver, os GPS en xeral non saben, non mollan o dedo na pista, sabes? Non tocan a estrada, a ver se si é asfalto ou se si ten gravilla ou é de area. Non fan. Entón é dicir, señores dos GPS, revisen as pistas, se si as meten no GPS, revisen polo menos de que son. Sabes? Porque a min recén salido, a min non viaxe, no viaxe que fixen polos Alpes na moto, recén saído de Países Baixos, meteume por unha pista de gravilla que acabou sendo unha pista de terra con baches e eu coa Harley cargada hasta os topes, que non vou nunha GS, eh? Non vou nunha destas de Touring. No, eu vou nunha moto que é para a estrada. Sí. E ali de pé, sabes, eu de pé, modo total, o sea, trail total. É dicir, eu de pé na moto, sudando ademais, que iba con toda a roupa de auga exposta porque daba auga, que despois non choveu. É dicir, fun, pasando a calor do mundo, entendes, de arriba da moto tal, e eu dicindo, bueno, isto é de coña. É dicir, nada máis sair, eh? Méteme por unha pista, e dixen, isto non é normal. Pero bueno, esas cousas fan. Sí, dende logo. É algo que tamén hai que esperar, eh? O que dicía, no? que é inspirador, tío. Que xente como a ti, ou moita máis, no? O que fixo o rapaz de Comundo a Voltas, os italianos eses que iban contigo, o belga que chegou contigo, jo, pareceme brutal, ¿no? Ou a cantidade de xente que está facendo os diferentes camiños que hai pola península, ¿no? Os diferentes camiños de Santiago que hai pola península que tamén teñen o seu aquel, ¿no? Sí, no, a mí me encanta, dende logo. Esta xente, bueno, é super interesante sempre, resulta selo. Entón, a mí encantame todo este mundiño. De logo. No, e sempre mola coñecer xente, verdade? Sempre, sí, sempre presta, pois, falar coa xente que te atopas e todo o tema. Enriquece moito. De todos os lados, ademais. De logo. Cantos, esa era outra vez, e non apuntei, pero volveu agora. As preguntas volen solas. Cantos prexuizos te quitaches nesta viaxe? Coido... Se cadra que quitei máis prexuizos os demais que a min mesmo, porque eu tamén, noutros viaxes... Non tendes a prexulgar. Exacto, falas con outra xente que xa fixo estas cousas antes que a ti. E din, que xa estivo nos Balcáns. Eu estaba en Eslovenia, no, que aínda é prexuiciosamente Europa Occidental, digamos así, me entendes. Falaba cun polaco, non, hostal. Isto dos Balcáns, eu sei que non é perigoso, pero todo o mundo di que é perigoso. Ti que pensas? E falas coa xente que estivo e di, non, é que son iguais que a nós. E logo chegaste ali e son iguais que a nós. Entón, eu xa a falar coa xente, quitarame, eu penso, hai tempo eses prexuizos, non? Que temos, por exemplo, a zona dos Balcáns, non? Que é o máis típico. Mesmo de Turquía. Entón eu ia un pouco sen eles, non? Un pouco con a incertidume de todo o que di a xente, pero ia un pouco sen eles. E cal foi o que máis te chocou ter que... Cal foi o que máis te chocou a ti ter que ter que quitarlle a outro, non? Non sei... Si é que te chocou algún, vamos. A miña familia, unha parte da miña familia, non, iso é perigosísimo, esa zona, non sei que, logo chegas ali e son... É a xente máis encantadora de toda a viaxe, Albania. Entras no país, é verdade, que por onde entrei eu, non sei se tive mala sorte, entras no país, hai liso, nas beiravías, está un pouco, fai moitísima calor, cheira un pouco, logo entras nas cidades, poste a falar coa xente, é a xente máis encantadora de toda a viaxe, entón... É un pouco iso, non sei. Home, eu non sei. Eu teño ahora donde estou traballando, están facendo unha obra e hai varios albanéis que son rumanos, vale? Ajá. E xa coñecía albanéis rumanos que viñeran a restaurar unha casa a Alobeira, que estiveran de feito a vella do lado e Nolita tiña moitos prexuizos cos albanos, porque os albanos isto, porque mira o que din na tele, porque tal, e acabou cantándolle os biberóns á muller do albanel.
pa que lle dera os biberóns á mantequiña, como decía a vella, non é? É que viña coa mantequiña, claro, non tiñan onde quencer o biberón e quencinllo eu e tal, e non sei que. E ao final claro, acabaron prácticamente comendo prácticamente na casa da vella todos os días, etcétera, etcétera. E xenial, por suposto. E os que hai aquí, os que hai aquí ao final, prácticamente todos son con diminutivo. Juanito, Toñito, sabes, todo moi moi cariñoso, sí, sí, e os nachos sempre sorrindo, sempre. A verdade é que é xente, a min, fuxindo de prexuizos, é xente moi amigable, ¿no? que se deixa querer moito, ¿no? Sí, cando todos nos pomos no mesmo nivel, non isto aquí, estes son máis brutos. Mm. Cando estamos todos no mesmo nivel e falamos de ti a ti, todos somos persoas e toda a xente é boa, 99% da xente é boa en todos os países. Sí, sí, aí eu din unha vez cunha psicóloga que me dixo: Francisco, tienes que empezar a dejar de pensar que la gente puede cambiar. E dixen, eu négome a pensar que a xente non cambia. Porque senón, hundiríame eu, vamos. Sí, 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 sí. E empezar eu a pensar que a xente non pode cambiar, dirías, pa que estou aquí? Pois sí, moitas veces. Bueno, explícame un pouco que vai pasar co galego ahora, cando chegues a Vigo. Foise un castelán falante e vai chegar un galego falante? Non, é que é moi difícil. Non, coa miña familia non teño pensado cambiar de lingua, non é natural. Teño algúns amigos cos que falo en galego, que en Vigo non é tan sinxelo, pero o que sí que falo... Non é sinxelo, por eso digo. O que sí que sempre que estou fora de Vigo, en Galicia, noutra parte, o único que falo é galego. Fago o camiño primitivo, que neste caso en abril pisen o só, pois só falo galego en todo momento. Que guai. É un pouco como... Cando estás estou, fora, eres nacionalista. Cando estou fora... No estou fora de Vigo. Cando estás fora, sí, falas galego. Entón falas pola morriña, falas porque botas de menos. Pero fora de Vigo, en xeral. Sí, fora de Vigo. Sí, o sea, sí, sí. É dicir, no estou fora de Vigo. Só che arrastra o castelán a familia e o estar en Vigo. Os amigos todos falan castelán, case todos. Tamén. Sí, claro, claro. Bueno. Non sei. Eu intentei, non? Ah, sí. No. Intentei poñer esta semillinha aí. Esa sementiña, esa sementiña. Sí, sí, esa semente pequena aí, poñela aí. Non quero dicir que non vaya a pasar nunca, pero non sei. Non, enténdesme, supoño. Non é tan sinxelo. Non é sinxelo. No meu caso, resultounos doado. Imos ver, no meu caso resultounos doado. É dicir, por iso, porque estábamos fora da casa e estábamos Lucía Maseu sós. Uh-huh. Ela de onde? Ela, podo preguntar. Ela de Pantín. Ah, onde fan o Pantín Classic, pois ela vivía ali. Meus sogros falaban galego e meu cuñado, de feito, fala galego, de sempre. E as dúas fillas, Eva e Lucía, non falaban galego, falaban castelán. Falaban galego de vez en cando, máis Lucía que Eva. Ah. Que pasa? Que voltando a Países Baixos, como xa contei moitas veces, no, pois decidimos pois dar o cambio. Pero foi moi doado, porque cambiamos entre nós. Sí. É dicir, eu con Lucía e Lucía comigo. Entón, así é moi doado. Cando ti vives con unha persoa na máis, exacto, e esa persoa é a que che propón, e ti xa tiñas aí o run-run, xa andabas co run-run de cambiar e sí, tal, e a outra persoa che propón, dis ti, ata fin do mundo. Imos con iso, sí, non? Sí, sí. Que despois, claro, eu recoñezo que é moi difícil, de feito, un dos consellos que dan para cambiar o galego é non facelo de primeiras cos amigos, sino facelo pois, con xente que non te coñeza, exacto, que é basicamente o que estás facendo ti, pois, no camiño de poco, Santiago, por aquí, sí, por alá, etc. É dicir, ves de demostrar, Iago, que se pode narrar e contar aventura en bici en galego. É ou non é? Dende logo. Sí. É unha cousa que non se fai, como escribía hai uns días. Faise en inglés, e logo tamén francés, castelán, pero en... Pero, bueno, ias decir, sí, pero non se ve tanto, non?
Digo, fai aí un spam de redes para que a xente que vexa isto comece a seguirte aí nesa páxina, porque coido que cando fagas o de Cabo Norte xa vai ser a hostia. Entón, fai un spam aí. Donde queres que te sigan. No, grazas, Fran, grazas, Fran. No, pero gústame ser un pouco anónimo. Además, gústame a, non sei, a espontaneidade. Non vou facer spam. Que xa topen. Se xente consegue atoparme, señal. Eu non digo que non a ninguén. Moitas grazas, tamén por... Entón, non queres... Escoita, eu adoito poñer, cando poño o vídeo en YouTube, adoito poñer as redes sociais do que ven a conversa. Ajá. Non queres que as poña? Va, na inscripción, veña. É aí onde a pos. Ou non o poño, Non o poño e deixamos que a xente busque e que en chequeira encontrar que poña un lobo nun comentario. Que poña un? Que poña a icona do lobico. No, veña, pono na inscripción, non sei se o que... A canle de Instagram. Sí, veña, iso está ben. A canle de Instagram, veña. Pero non estou tan seguro, Para que che dean likes. Si, home, sí, que o que estás a facer é grande, vale. non é pequeno, vale, non é pequeneiro, vale. Para deixar aí guardado nun caixón. Vale, pois moitas grazas polas palabras. Entón, fago che caso. Aí non quedar a saber, e estas cousas teñen que verse, para que máis pues... xente diga, hostia, pero mira, o Nacho foi en galego, ves, e fixo. E non comeron, pues... non comeron, nin lle dixeron en español, que estamos en España, non lle dixeron nada diso, sabes? É dicir, isto é grande, o que cada pequena area que poñemos é grande, porque ao final vai ser un monte. No, pois tens razón, non, convencícheme, eu son de agocharme, pero tens toda a razón. Mira, cando a primeira vez que me contactaron a min para unha entrevista foi 20, vale? Contactoume 20 para facerme unha entrevista e tal, estaba nos Países Baixos. 20 que, perdón? 20 é un diario dixital. 20 na Praza. E falando tal, non sei que, e eu dixenlle ao rapaz, dixenlle, mira, pero é que eu son militar e eu non sei se quero dicir abertamente que son militar e tal, non sei que, e dixome o mesmo que che estou dicindo eu a ti, é que hai que dicilo, sabes? Eu, unha cousa é seguridade, vale, son militar, pero non vou dicir en plan, mira, aquí gardo as chaves cando non estou na casa. Sabes, sí. teño 14 Mercedes guardados no garaxe, ábrese por aquí hai un botonciño que lle dá se abre solo, eso non vou contar, pero non hai que negar tampouco a natureza dun, non? Eu podo ser militar galego falante perfectamente, verdade? Ou vai no carné de militar non ser galego falante, como é iso? Non, por suposto que non. Pero entón, claro. Eu non me enterei, se iba no carné eu non me enterei. O caso é que me dixo, pois eu coido que deberías dicilo, porque é unha rareza e está ben que se vexan esas rarezas. Sí, entón, toda razón. Neste caso, seguro que da tua contorna, seguro que teus amigos tamén andan na bici e tal, non sei que, pero canta xente a ver en Galicia que se autolimita dicindo, no, eso é imposible, no, eso non pode ser. Pois no, señora, é posible. É posible coller unha bici, irse a Barcelona en avión, sair de Barcelona pedaleando e chegar a Estambul, que é donde está aquí o Iago, que ven de falar con nós, pois máis de hora e media. Entón, Iago, nada máis, só dicirche moitísimas grazas por terme contactado. Se queredes, alguén dos que estades vendo isto, sempre digo ao final e ninguén chega ao final. Vale. Se queredes, alguén dos que está vendo isto, participar nunha conversa, tedes algo, credes que tedes algo algo interesante que me contar, ou me queredes preguntar algo, pois non tedes máis que contactarme por privado e amañamos unha data que nesta nova tempada está a cousa axustada, é dicir, teria que ser para despois de fin de ano, teria que ser. Vale. Pero, Odito, non sei se queres dicir unhas palabras. Non, bueno, grazas a quen chegar hasta aquí ou a quen vise a entrevista. Grazas a ti, Fran, tamén por terme aquí. O tempo pasou rapidísimo, de verdade. Estou encantado de poder falar contigo e compartir opinións. Seguimos en contacto. Por suposto. O mellor. Quero ensinarte antes de acabar a Bahía, o Mar do Bósforo, que na terraza teño unhas boas vistas, se parece ben. Sigue igual de contaminado o Bósforo.
Ai, non sei, eu bañeime. No Bósforo? Sí, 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 hai que bañarse. Limparon, entón limparon, no. Porque cando estiven eu non daba ganas de bañarse. Non, pero, bueno, moita xente se baña, eh. Logo... No, que va, que va. Mira, cando estiven eu, o Bósforo era marrón claro. Joé, no, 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 no. Cambiou, cambiou. Aquí. Que bonito. Oi, vais a conexión. Foise a conexión. Foise a wifi. Nada máis. Contataremos agora con Iago, que perdimos a conexión. Moitas grazas por ter chegado. Fran, agora, perdí. Agora volveu. Perdiche a conexión, macho. Movíchete de microonda e que... Non sei que pasou. Bueno, dime, perdón. No, estaba me despedindo, estaba dicindo, no, cortouse, pues vou despedir e xa despois si volve, pues xa seguimos a falar. Nada, sí. Dicirche iso que moitas grazas por terme contactado. Moitas grazas por ter accedido a isto. Queda a porta aberta aí para un posible directo, cando o mellor o día que consiga invitar os da Bazcova, pues tamén estaba ben que viñera Iago. Encantado, encantado. Sí, sí, falamos disto entón. E nada máis, como digo sempre, os que chegastes ata aquí, moitas grazas por ter gastado o voso tempo en coñecer a Iago e nesta conversa, vémonos noutra e apertas.